Porque, explicoche por qué. Porque a miña visión é complementaria de Teresa. Perfecto. E entón penso que é unha visión un tanto diferente, e esa é a maravilla, penso tamén, da poesía. Vou a facer a miña achega a esta obra en concreto que titulei A canción do mar do Orzán. Funciona o micro? Vale. A canción do mar do Orzán. Recollendo o pulso de Teresa. Porque hai que vibrar o silencio como ti me ensinaches. Nun exemplar do libro de relatos Silencio ensayamos, Luisa Villalta escribiulle esta dedicatoria a Celso Béjar, o seu mestre de violín. Nestes días, nestes meses, moitas persoas teñenme dito que lle resulta difícil acceder á súa poesía. Velaí o camiño máis diáfano, a música. O título do seu primeiro libro de poemas non pode ser máis explícito. Música reservada. Non sabemos de onde vimos, nin cara onde imos, mas o noso ser vibra en armonía coa propia realidade. Nós pasamos, pero o ritmo permanece. E o mar, interminável danza, borra o nome escrito sin que o ritmo morra. Pero na vida hai dor e hai desacougo, isto é, hai disonancia en linguaxe musical, ruído. Velei o título do seu segundo libro. Como outras moitas persoas da súa xeración, Luisa precisou rachar con o universo provinciano do tardo franquismo no que medrou. Tras dun intenso proceso de iniciación, atopou os seus propios referentes. Encontrou a fin a súa música, a contorna cósmica na que vibraba en plenitude o seu propio ser. E ese lugar era a sociedade, aquí, a Coruña, en concreto. Así titulou o libro derradeiro que, pola terrible circunstancia biográfica da súa morte, tamén é un libro definitivo. Cidade tatuada na pétrea pel do mar, epíteto tan sonoro, canto da tripulación, porque na alta noite, cando acaugan os ruídos dos seres humanos, na cidade segue a escoitarse un son profundo, o baixo continuo, sempre presente do propio mar. En Vigo repite Berbés, Berbés. Na Coruña, Orzán. A unidade esencial, música e poesía. É a gran proclama de Luisa Villalta. A dimensión que a converte nunha artista única e, polo tanto, bastante incomprendida mesmo polas súas propias compañeiras e compañeiros na arte dos versos. Luisa moveu os marcos. Agora só compre, alén de gabanzas e celebracións, que saibamos escuitar a súa mensaxe revolucionaria. Medre a música, medre a poesía, medre a palabra de Luisa Villalta. O outro lado da música, a poesía. Neste ano publiquei unha pequena obra chamada Somos un pobo de artistas, o método Luisa Villalta. Mas cal é ese método? Explicouno ela mesma no ensaio O outro lado da música e poesía, de 1999. Na orixe e ata a chegada da imprenta, ambas as dúas artes foron unha unidade. Mutua atracción que segue a se manter no presente. Intensa relación case sempre ignorada pola crítica literaria. Por iso, a propia literatura galega está mal contada. A galega e a francesa e a alemá. Ten moi boa letra, pero falta a música. Unha literatura que principia sendo melodía, falo das cantigas medievais, e que resurdiu no século XIX cun libro no que a música campa xa no seu propio título, Cantares gallegos de Rosalía de Castro. Nesta obra, outro lado da música e poesía, Luisa, por exemplo, pon en relación a Álvaro Cunqueiro con Bela Bartók. Ambos os dous incorporan a súa obra elementos populares e arcaizantes, mas non como un retorno ao pasado, senón como unha forma de modernidade. Visión revolucionaria, especialmente feliz dentro do eido da análise literaria, mas tamén perturbadora, porque Luisa pon en evidencia as nosas carencias formativas. Así como coñecemos moi ben a obra e a estética de Cunqueiro, que sabemos de Bela Bartók? Nesta dualidade música-poesía, nas facultades de filoloxía, óbviase totalmente o primeiro elemento. O outro lado da música-poesía, temos aquí o editor, é unha obra axial, un punto de inflexión na propia teoría da crítica literaria, mas precisamente por iso, porque nos está a lembrar constantemente a nosa pobrísima formación musical, o ensaio fica case sempre esquecido, nun segundo plano, mesmo neste tempo de celebración. Luisa moveu os marcos, abriu un camiño fecundo onde a propia concepción da poesía se amplifica,
un vieiro para a análise e a reflexión ao que nos convida a transitar e seguir facendo as nosas propias achegas. Música e poesía. Só un pequeno comentario tirado de Somos un pobo de artistas. As nosas aboas, ditadura franquista, non puderon ter unha formación escolar reglada en galego. Nunca recibiron ningunha clase de literatura galega. Porén, chegaron a coñecer algúns dos máis altos versos desta literatura. Gracias a quen? A música popular. En concreto, a Pucho Boedo e a Prudencio Romo, do grupo Ostamara. Prudencio creou cancións que difundiron os poemas de Curros Enríquez, Francisco Añón, Rosalía e logo Celso Emilio Ferreiro, versos que se convertiron absolutamente populares. Velaí, o vello e o sapo, o himno a Galicia ou os airiños aires. Levaime, airiños, como unha folliña seca. A súa apoloxía poética, o labor de difusión da lírica que fixeron estes artistas foi ímprobo. Sin embargo, polo menos a min, ninguén, nin de Prudencio Romo, nin de Pucho Boedo, me falaron en clase ningunha de literatura. O outro lado da música, poesía, libro referente na crítica literaria. E alén da teoría, a praxe. A obra poética de Luisa Villalta é música, unha longa viaxe na procura do son que define o seu propio ser. E atopouno, xa o dixen, aquí, na cidade Barco, onde nós nunca pasan os trens, só chegan ou parten. Por iso tamén somos nós a nosa última estación, o noso amor definitivo. En concreto, Poema Estación, 2024. Xa comentei, como moitas persoas do seu tempo, tivo necesidade de romper, de marchar, de rachar simbólicamente co útero e definir unha nova identidade diferente a que lle ofrecía e na que tentaban situala ese mundo provinciano no que fora educada. Toda a miña xerazón, abano de cristal, cansada como a min do cansanzo do pai cego, no cansanzo do avó en silencio e da nai rota de recoser coplas aprendidas na saia da boa. Tras da gran iniciación chea de sabiduría, esa iniciación que xa comentei, música reservada, ruido, atreveuse a mirar, a se mirar no espello, e ali estaba ela, na propia música da cidade. Versos que xa citou Teresa. O meu nome é o da cidade alta, nacido onde a luz e o mar se están originando mutuamente. En concreto, é como proxecto literario un libro meta, última estación, amor definitivo. Por iso este libro é xa, para sempre, o gran poema da Coruña, que aquí perde o seu nome para se transformar na cidade por excelencia. Ese ritmo de océano, luz e vento que latexa constantemente baixo o boureo dos tópicos. En concreto, a cidade como materia poética, permítaseme o neoloxismo e tamén a hipérbole, obra cume do coruñecemento universal. Outras músicas, quero referirme a outras músicas, pero a mesma revelación. Solo de lo negado canta el hombre, solo de lo perdido, dixo Agustín García Calvo. A lírica é, sobre todo, o cántico da ausencia, da negación, da perda, mas en concreto non se asusta ese rego. Luisa afástase do camiño e enléase noutra tradición moito máis luminosa e moito menos cultivada. O milagre da realidade, lírica cósmica. Non é a poeta quen describe a cidade como unha fermosa paisaxe exterior. É a cidade, a contorna cósmica, quen define e sustenta o seu propio ser. Por esa mesma poética avanzaron con decisión dous rapaces nos anos 50 do pasado século e fixeron dun xeito tan intenso que a súa palabra trascendeu dos circos literarios ata se converter nun referente transformador da súa propia contorna. Estou a falar de Uxío Noboneira e máis de Manuel María. Comezo polo Douteiro do Rei, tempo gris, posguerra. Tras dos seus primeiros libros de corte existencial íntimo, Muñeiro de Brétemas, Advento, Morrendo a cada intre, chega a revelación. Un día subindo pola pequena costa que vai do campo de Santa Isabel, Ribera do Miño, cara a Casa de Hortas, Manuel sentiuna. A música do cosmos, esa melodía que dende sempre estaba a latexar nas cousas e que só precisaba da súa palabra para ser cantada. Así nacen como un transo dun xeito compulsivo os primeiros versos do que será a dimensión definitiva da súa poesía. Unha proposta absolutamente transformadora, mas que remite na forma directamente á música e aos metros populares. En 1954 son publicados eses poemas. Ese sabedes o que aconteceu. O que ata entón era para a vida pública, la tierra llana de Castro de Rei, foi para sempre a terra chá. Temos aquí un cheirego.
Contouno moitas veces no Boneira, e tiven a sorte de escoitalo directamente dos seus beizos, nun paseo por Santiago. Despois duns anos de estadía en Madrid, retornou ao Caurel para se recuperar dunha enfermidade. Ante entón cultivara o xénero da poesía de vanguarda, fundamentalmente en castelán. Na casa de parada, na soidade deses textos, comeza a escribir en galego. Non é unha decisión consciente, é un mandato directo da propia natureza. A súa sensación non é de creación, sente que só está a pousar no papel unha cántiga elemental que vive dende sempre nesas montañas. Están a nacer os primeiros versos, os primeiros poemas dos Eidos, libro publicado na primeira versión do 55, Courel dos tesos cumes que ollan de lonxe, e aquí síntese ben o pouco que é un home. O escritor encontra o seu espazo no cosmos, non unha paisaxe queiroguenta que describir, sino algo moito máis profundo. Está a transcribir a música dese anaco de universo que define en plenitude o seu ser. Manuel María, o Xuno Boneira, músicas diferentes, parecida revelación, e un fecundo discípulo, don Ramón Otero Pedrallo. Neses anos, recluídos na súa casa, o sabio de Trasalba vive días moi tristes, digámoslo con claridade. É un home derrotado. Tras a insurrección militar do 36, ficou esfarelado o seu proxecto galeguista. O gran amigo e compañeiro desta causa, Castelao, finou en 1950 no exilio en Buenos Aires. Pero un momentiño, de súpeto, entra en Trasalba un airexo de vida. Conforme sai do prelo, en 1954, Manuel María envíalle un exemplar de Terrachá. E estou certo que vai coñecer tamén de primeira man os versos courelaos de Noboneira. Este outro mozo co que tamén coincidira na tertulia do Café Español en Santiago. Versos cos que el, xeógrafo maior, entra en plena sintonía. Na música deses dous mozos está a propia canción da terra. Sons que conmocionan profundamente o vello patriarca, tanto que mesmo o impelen a escribir. Como Manuel María, como Noboneira, Otero Pedrallo tamén procura a música cósmica dos chaus de Amoeiro. En 1958, un fato de galegos en Madrid fundan o colectivo Brais Pinto. Unha das primeiras iniciativas é crear unha colección de poesía. Son xente nova, móvense cada un polo seu rego en estéticas e pensamentos de vanguarda, mas deciden que o primeiro título leve a asinatura de don Ramón. O vello mestre está preparado e entrégalles unha obra escrita con anovada ilusión, Canción da Terra. No propio título campa pura eufonía a súa palabra talismán, Boca Ribeira. Achego un documento como aval destas afirmacións. Unhas semanas despois de recibir o exemplar de Terrachá, Otero remitiulle unha carta de agradecemento a Manuel María. Velei uns parágrafos. Cando percorría o libro, ás veces botei as mans as meixelas. Coidaba que o vento me batera contra a fente e os beizos cunhas follas de abedueira. Forme chovendo na alma os seus versos de Terrachá cruzando a xoiteza dos chaus de Amoeiro. E hasta fixen uns crebados e impacientes versos de sombra de folla na area para contestarlle. Pero perdéronse e han aparecer dentro dun ano ou dous. Non se equivocou don Ramón. Afortunadamente, eses versos impacientes volveron a gromar. Os poemas de Boca Ribeira están datados entre os anos 55 e 56. De San Marcos, mañá clara, acordou ben cedo a vella para peneirar a xiada. A cantiga do mar do Orzán. Como aconteceu con Manuel María, con Noboneira, co propio don Ramón Otero Pedrallo, a auga do Orzán trouxolle a Luisa Villalta unha parecida revelación. Imaxes novas coaquel das cousas que parecen eternas, porque transcriben con palabras unha música que dende sempre sentimos soar. Cidade tatuada na pétrea pel do mar. Imaxe definitiva tirada do seu poema Norte. Mar de pedra, mar estantío, sen tempo nin movimento, palincesto oceánico, ese instante en concreto onde latexa toda a historia da auga, como unha pintura de Urbano Lugris. Baixei os sonidos ao silencio da necesidade e púxeme a escoitar. Quixen traer a poesía ao chan e edificar a memoria de promisión da que falan os soñadores corazóns que me rodean na historia. Procurei a concreción. Tal escribiu Luisa Villalta no número 29 do Boletín Galego de Literatura 2003. Poética da concreción. A propia autora estaba a anunciar o seu proxecto. Música profunda, constante, elemental, sempre estivo aí, mas sempre escondida tras do ruído dos tópicos. Unha poesía que comeza no chan a bofé, nos nomes olvividos,
neoloxismo creado pola poeta, nos nomes olvividos dos barrios Agrela, Peruleiro, Labañou, e que se vira cósmica canción co sol a incendiar cada noite o mar de Orzán. Hoxe vestín a cidade como todos os días e saín polas rúas procurando un abrigo. Na descripción desa música non renunciou a ningún dos seus referentes, mesmo os máis humildes. Por iso, nas primeiras lecturas, os nosos ollos quedan engadeñados no negro das garabatas, na elegancia do Perchas, nas augas invisíveis do río de Monelos, ou nese poema que ten forma de obelisco e que efectivamente obelisco se chama. Pero non nos despistemos. A palabra de Luisa é iniciación e coñecemento. Traspasa a etiqueta do localismo ao uso, ese localismo que pretende posuir a cidade en exclusiva. Non, a cidade de Luisa é moito máis grande, moito máis antiga. Nacín en frente de min mesma cando a pescadería era un leito de sereas. Cidade compartida, chea de vida, que quere reinventarse cada día, tamén na face de todos os vindeiros. Eis a súa elección, ela mesma, a súa mellor herdanza. Mírate, mírame, mírate en min e escóllete. Escolle como te amo. O Grelle, os Castros, Riazor, Labañón, Peruleiro, os mallos que mallan, a gaiteira, a grela, o outeiro, as moas. Palabras esquecidas de tan próxima, que en concreto recuperan a plenitude para se converter en profecía, porque os nomes somos nós, e cando acenden os seus rótulos atávicos, as aspas dos muiños derrobados marmullan o farelo afirmativo do futuro. O Grelle, os Castros, Riazor, Labañou, Peruleiro, os mallos que mallan, a gaiteira, a grela, Monte Alto, o outeiro, as moas. A eufonía deses topónimos, a súa simple mención, a súa transformación en materia poética foi en si mesma unha gran forma de protesta. Palabras que pronunciaron centos de xeracións anteriores a nós, convertidas, grazas ao talento de Luisa Vallalta, en reivindicación e auténtico manifesto. Aqueles anos nos que, dende o Concello, con Paco Vázquez na alcaldía, lembran vostedes iso da cidade de Estalo, mesmo se negaba a propia identidade galega da cidade, e onde ese patrimonio secular, os nomes dos lugares, das pedras, dos mares, era ignorado e maltratado cada día. Tesouros ocultos entre tópicos provincianos que Luisa Vallalta converteu en luz. En concreto, o primeiro gran poema da cidade díxenlle ao poeta e editor deste libro, Miguel Anxo Fernambello. Con sutil educación corrixiu a miña ignorancia. Non, honremos tamén a maravilla de Monterroso de Besa e a súa nau enfeitizada. Lírica cósmica, os versos de Luisa son unha emoción compartida, cantiga do mar de Orzán, que xa foi expresada antes con outras músicas. O 7 de marzo de 2004, no velorio da poeta, fun coincidir co propio Manuel María. Quixen amosar a miña erudición. En concreto, e antes, a nau enfeitizada, os primeiros libros de poemas onde a Coruña é protagonista. Non. Volveu corrixirme o mestre. Antes, démoslle aprezo ao poema da Coruña, 1933, do padre Rubinos, que ademais de ser unha residencia, tiña un irmán que era poeta. Velaí estas tres obras, tres estéticas moi diferentes, distantes tamén no tempo, mas que converxen nunha imaxe, a cidade barco. Semella branca nau que sempre en proa, di o padre Rubinos. A mesma nau enfeitizada de Monterroso, cidade barco, que tamén navega noutros autores, velaí, Venceslao Fernández Flórez, sempre disposta para a viaxe, aberta a todos os camiños, onde todo pode acontecer. Quero sinalar neste eido unha moi simbólica relación, onde o mar e a luz e o vento se están originando mutuamente. Unha torre chantada no medio do océano campa na portada do poema da Coruña, de 1933. O ritmo do seu trazo modernista delata dun xeito definitivo o seu autor, Camilo Díaz Baliño, o grande mestre da arte asesinado 3 anos despois, o 14 de agosto do 36, por un grupo de falanxistas. Na capa da nau enfeitizada de Monterroso, 1979, tamén está a torre. Eleva a asignatura Triunfo da Luz do neto de Camilo Díaz Baliño, de Xosé Díaz. Luisa Vallalta, como Noboneira, como Manuel María, unha muller que cambiou, que chega a cambiar o mundo para mellor coa forza da palabra. Mellor dito, unha muller que pousa música onde había ruído. Xa lle lo dixen, así foi como comecei, nun exemplar do libro de relatos Silencio ensayamos, regaloulle a Celso Béjar, o seu mestre de violín, esta dedicatoria. A Celso,
porque hai que vibrar o silencio, como me dixo. E velaí segue Luisa Villalta, a vibrar no silencio, ou como dixo Manuel María, citando a Iglesias Alvariño no fermosísimo discurso de epitafio no seu enterro en Santo Amaro, velaí segue a súa palabra, unha saudade que dos 1000 anos viva. Moitas grazas.